Moi bons días, benvidos a un novo foro del Correo Gallego no que hoxe imos falar do que seguramente é un dos grandes desafíos que ten o planeta e que ten tamén Galicia, que é a xestión da auga, un recurso que non é ilimitado, pero que seguimos malgastando e que cada vez vai ser máis prezado neste contexto de cambio climático que xa estamos sufrindo con fenómenos meteorolóxicos adversos como as recentes danas e a catástrofe tan inmensa que causaron. De como está traballando a Xunta de Galicia para que a xestión da auga sexa cada vez máis racional e tamén para previr eses fenómenos meteorolóxicos extremos. Imos falar hoxe ca conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático, con Ángeles Vázquez. Moi bons días. Moi bo día. Moitas grazas por acompañarnos hoxe para falar de auga, non? No país dos mil ríos, no país da chuvia, seguimos malgastando un recurso tan prezado como é a auga. Facémolo nas casas, facémolo tamén a nivel máis global, pois, por exemplo, con esas fugas de auga que se seguen producindo nas redes de abastecemento de auga. Que fai falta para concienciarnos dunha vez de que temos que facer un uso eficiente dese recurso que é moi escaso, en realidade? Que fai falta? Bueno, pois a verdade é que fácil é, non? Levantarse pola mañá, abrir o grifo, ter auga, esa auga que sexa de calidade, que fácil é tirar pola cisterna e xa desbotamos todo, pero que complicado é a xestión de todo isto. E que necesitamos? Bueno, pois repensar un pouco, non? Que é o que está a acontecer e algo está mudando no mundo e Galicia non é allea a ese mundo. E, polo tanto, cada vez temos que traballar con máis profundidade. Primeiro, porque queremos chegar cunha calidade excelente aos fogares da auga. E, en segundo lugar, porque como cidadáns que estamos no mundo, non? Queremos posicionarnos. E nese sentido hai que invertir e para iso hai que ter uns orzamentos que son os que ten Galicia ahora mesmo e no caso de Augas de Galicia son un total de 144 millóns de euros. O goberno galego quixo ampliar os orzamentos para o ano 2025 faino nun 4,7% e a partir de aí traballar. Ese traballo faise cos especialistas, faise cos concellos, pero sobre todo planifícase dende Augas de Galicia. Bueno, pois imos falar de todas esas liñas de acción que están un pouco en marcha ou deseñadas. Unha delas, esa escola da auga que anunciaba hai pouquiñas datas o presidente da Xunta. Que vai ser exactamente unha escola da auga en Galicia? Que se pretende? Bueno, pois a pretensión é formar incluso o personal de Augas de Galicia. É moito personal que ten Augas de Galicia, percorre o territorio, temos un ámbito moi extenso. Por un lado está o saneamento, está o abastecemento, pero por outro lado son os distintos estudios que temos que facer de riscos, e o risco non é só unha inundación, agora que falamos da dana, non? Chega o verán e de cando en vez, pois aí está a prealerta por seca. Somos un lugar moi afortunado, pero temos que seguir cuidando, non queda outra. E para eso temos que ter o persoal, o noso carón, e ese gran panel de expertos. Ese panel de expertos tamén o conforman as empresas, tamén os conforman os profesionais que están na rúa. E o que pretendemos é dar esa formación en distintos eidos. Está a innovación, está a investigación, está Europa que nos está marcando distintos pasos, pero tamén están momentos tan delicados como os que acabamos de vivir. E para eso a formación é imprescindible, créase a Escola da Auga, esa escola vai a dar eses cursos formativos, que tamén está a parte legislativa que é fundamental, están esas directivas que temos que traspoñer, pero por outro lado está a singularidade que ten Galicia, non? Con ese territorio tan espallado e sobre todo nese córner que está bañado polo Atlántico e tamén polo Cantábrico. Polo tanto, faremos cursos formativos, avanzaremos no que é a parte de innovación, compartiremos todo ese traballo e temos uns 700 expertos en toda Galicia. O obxectivo é xa comenzar coa formación no ano 2025 duns 350 expertos. O sea que xa ten data o ano que ven, a principios, a mediados? Sí, efectivamente, xa imos a comenzar, está desarrollada o que é a escola en sí, tiñamos que ter orzamento, porque eso tamén ten un custo. Ese custe está valorado nuns 100.000 euros e xa a partir de xaneiro
farase a planificación pertinente para que de xeito trimestral, semestral e anual pois haxa esas xornadas que serán presenciais, serán telemáticas, pero que ao final do que temos é que nutrirnos da experiencia e do coñecemento dos grandes expertos, e temos moitos en Galicia. Bueno, pois a tecnoloxía é a aliada da administración para conseguir ese uso máis eficiente da auga. En ese sentido, están traballando vostedes para digitalizar as redes de abastecemento de auga en Galicia, non? Exactamente isto que ven sendo? Bueno, pois ven sendo o que dicía anteriormente, non? Queremos abrir o grifo, queremos beber a auga, queremos decir esta é unha auga de calidade, pero despois temos concellos que van desde 1000 habitantes, non, a grandes concellos. En que nos fixamos agora mesmo? Pois nos concellos de menos de 20.000 habitantes. Con eles é cos que estamos traballando. Este ano tivemos un orzamento de 5,3 millóns de euros, chegamos a unha trintena de concellos. Por que con eses en particular? Con eses porque presupónse que son os que teñen menos recursos, e tendo menos recursos, nós como Xunta de Galicia temos que estar ao seu carón, e polo tanto temos que controlar en alta que o que está ocorrendo, as fugas que tamén hai non nese tramo, porque despois ven o verán e cando ven o verán decimos é que fíxate que non temos tanta auga, sendo un recurso limitado, temos que digitalizar. Esa digitalización tennos que dar a estabilidade necesaria para que nós teñamos un control, que teñamos toda esa información que, por suposto, emana pois da tecnoloxía que está conectada cos concellos, pero que está conectada con nós mesmos, para que despois, con ese coñecemento, tamén poder planificar distintas obras que se poidan realizar axudando os concellos e sendo conscientes de que é competencia dos concellos, pero que nós temos estar ao seu lado. Ahora falaremos tamén dos concellos, tamén ás veces esas polémicas tamén que xurden entre administración autonómica e concellos, non? Polo quen ten que facer según que cosas. Pero bueno, falando de tecnoloxía, a inteligencia artificial xa está axudando tamén a predecir, non? Fenómenos meteorolóxicos adversos, non podemos evitalos, pero podemos anticiparnos, non? Nese sentido, como está traballando Galicia? Bueno, pois eu creo que está facendo un traballo formidable. Está o facendo dun xeito silencioso, pero está o compartindo coa Confederación Hidrográfica, co Goberno Central ou con outras comunidades autónomas. E en ese sentido, eu teño que alabar a laboura que se fixo nos anos anteriores e que se fai, ademais, co coñecemento, un coñecemento que tamén emana da universidade. Agora que estes días se está falando tanto, non, que ocorreu coa Dana, como traballamos, que coordinación existe, eu teño que decir que en Galicia existe moi boa coordinación. E esa coordinación dou lugar a que teñamos un sistema que se chama o sistema Merlín. Foi desarrollado... Xa existía, pero estes días cobra especial relevancia, non? Isto é que non xurde dun día para outro, é imposible, é inviable. Entón, foron 4 anos desarrollando o sistema coa Universidade de A Coruña. Avanzamos, anteriormente tiñamos outro sistema para poder previr, para poder ter esas prealertas, pero queríamos ir a máis, porque queríamos perfeccionalo. Elevamos 2 anos co sistema Merlín. A verdade é que é un sistema fantástico porque emana toda parte da información de Meteo Galicia, que se contrasta tamén con a EMET, e despois, bueno, pois teñense os seus sistemas nos distintos ríos, non? É dicir, vaise medindo cal é o caudal, como o caudal pois avanza, non avanza, incrementase, non se incrementa. Bueno, con todo eso e coa inteligencia artificial somos quen de ter unha prealerta en 72 horas. Ben, é certo que para ser máis precisos, porque a ciencia non é de todo exacta, se alguén cree que é exacta, pois equivócase, ao 112 non se lle dá esa información con 72 horas, procura seguir as 48 horas, bueno, pois para facelo ben, non? E tamén para axustalo. Este sistema que o Merlín, como vos dicía, coñéceo, a Dirección Xeral da Auga do Ministerio, coñecen outras comunidades autónomas e sobre el tamén está avanzando a Confederación Hidrográfica. Por lo tanto, eu sí que teño que dicirlle a todos os galegos que independentemente que non cheguemos coa comunicación a todos eles,
hai unha medición que se fai todos os días, os 365 días do ano, faise 2 veces ao día, é dicir, que están protegidos, non? E aparte desa protección para que todos tomemos conciencia de cando hai unha alerta vermella, que en Galicia soe ser pois por vento, non? E soe ser na costa, pero de cando en vez, bueno, pois cometemos imprudencias, esas imprudencias de achegarnos a un lugar para facer unha foto, nunca fagamos eso, cando é vermella, e iso quere dicir que temos que estar alerta e que non podemos facer vida normal. Bueno, en augas, para previr esas inundacións, esas enchentas, temos este sistema que é o Merlín. É dicir que está Galicia preparada para responder ante un episodio meteorolóxico adverso como puidera ser unha dana como a que vimos de vivir, ou razonablemente preparada, podemos estar tranquilos os cidadáns. Efectivamente, estamos razoablemente preparados, hai unha moi boa coordinación, esa coordinación nos distintos ámbitos do que é a Xunta de Galicia en sí. A partir de aí, bueno, pues hai fenómenos que son terribles, non? Pero o que temos que dicir é que aquí estáse traballando moi ben, hai boa coordinación, sobre todo que hai un desarrollo fantástico bueno, pues de todos os sistemas para que cando haxa poidamos poñelo operativo e que chegue á cidadanía. Traballamos polo ben dos cidadáns. Están feitos os deberes. Temos feitos os deberes, efectivamente, pero eu son das que procuro ser xusta, e falando de xustiza, ollo, a ciencia non é exacta, os sistemas a veces fallan, pero no caso de Galicia témolos moi ben desarrollados. Bueno, en todo caso hai uns 72.000 galegos que viven en zonas que son potencialmente inundables. Falábamos moito tamén deste asunto estes días. En que punto está esa actualización do plan de zonas en risco de inundación, o que están traballando vostedes? Bueno, pois efectivamente, temos unha Galicia moi amplia, unha Galicia moi diversa, unha Galicia aos 1000 ríos, somos a Galicia que temos o maior kilómetro de costas e ao final todo isto pois tamén entraña que sexamos conscientes de que podemos ter riscos. E efectivamente, temos riscos, pero esos témolos perfectamente delimitados. Non é algo que nacera de onte para hoxe. Cada 6 anos hai un plan, ese plan de inundacións, donde se analiza todo Galicia, os cursos dos ríos, e a partir de aí, no momento actual, temos en vigor o que remata no ano 2027. Pero xa comenzamos no seguinte plan, que é do 2028 ao 2033. E como traballamos? Bueno, pois analizamos cales son as nosas capacidades, ata onde temos que chegar, e que, pero tamén temos que saber se esas zonas que son inundables e, polo tanto, teñen un risco, hai que diferenciar, maior risco, menor risco. Bueno, pois temos con potencial risco un total de 170 zonas, 170 áreas, que no ano 2028 van a pasar a ser 172, esos son moitos kilómetros, imos pasar a 566 kilómetros de zonas previsiblemente inundables. E agora mesmo, bueno, pois, por un lado xa fixemos a consulta pública, é dicir, Galicia ten que saber como estamos traballando de cara ao ano 2028, sin deixar atrás o que temos en vigor. Acabamos de licitar pois un traballo que vai axudar a Augas de Galicia, que é o mapeo, a delimitación, son preto de 300.000 euros, e despois xa empezas a traballar na redacción deses proxectos. Para que son os proxectos? Primeiro, para que os concellos teñan coñecemento e a cidadanía teña coñecemento en que zona está. O segundo, para desarrollar proxectos que poden ser de gran índole ou que poden ser proxectos máis blandos, pero que nos pode facilitar a seguridade do que a nosa cidadanía. Isto con total transparencia, pero con un traballo arduo que se leva a cabo con moitísima xente, pero que ao fin dá os seus resultados. Hai que traballar e están facendo na limpeza dos ríos, é fundamental, non?
E aí tamén hai un orzamento e tamén hai unhas liñas de acción. Estáse traballando tamén aí intensamente, claro. Pois sí, temos que traballar na limpeza dos ríos, temos que saber diferenciar cal é a competencia de Augas de Galicia. Augas de Galicia leva o 40% do territorio, pero é o 70% da poboación. Pero non podemos olvidarnos de que tamén temos as confederacións hidrográficas. Cal é o traballo que realizamos? Bueno, pois nesas zonas que poden ser máis peligrosas, hai que facer a limpeza correspondente dos ríos. Dividimos o ano en 2 semestres e analizamos que é o que facemos, con unha previa planificación. Neste primeiro semestre, pois, chegamos a 150 kilómetros de río, que ven a ser pois a distancia entre A Coruña e Vigo. No segundo semestre síguese avanzando, quere decir que volvemos de Vigo a Coruña, pero eso todo falando non de kilómetros de ríos. Que é o que facemos? Bueno, pois retiramos os obstáculos, vemos as árbores que están enfermas e, polo tanto, tamén temos que quitalas. Eso con máximo respeto tamén aos ecosistemas, que son fundamentais. Eso fai no Augas de Galicia, este ano ten un orzamento de 2,5 millóns de euros, o vindeiro ano incrementamos a 2,7 millóns de euros, pero tamén hai outros programas como pode ser o Mil Ríos, que tamén fai a propia Xunta de Galicia a través de patrimonio natural e a través de fondos europeos, e despois os concellos teñen as súas obrigas dentro do que son os límites pois os máis urbanos, non os núcleos urbanos. Eso toca os concellos. Eso toca os concellos, e ningún concello pode decir que a Xunta de Galicia lle proíbe facer a limpeza. Aquí hai que diferenciar algún decía estes días, non? O de Padrón, por exemplo. Pero eu, como teño ese corazón partido, e seime unha parte, e tamén me sei a outra. Como alcaldesa que foi. Como alcaldesa que fun, bueno, home, pois si o fai Augas de Galicia moito mellor, non? Pero eso non quere dicir que botemos balóns fora e que sexamos irresponsables. Pero son en xeral os concellos galegos irresponsables nese sentido? Non son en xeral irresponsables, e de feito, bueno, pues este ano tivemos solicitudes a través de declaracións responsables, ollo, que decir, eu voume meter no curso do río, vou ser responsable e vou quitar estes troncos neste río, ou vou facer unha corta porque estes árbores están a piques de caer porque están enfermos, unha simple declaración responsable. É sinxelo o sistema, efectivamente. Entón, tivemos este ano a solicitude de 3.000 declaracións responsables e non houbo problema con ningunha. Distinto é que un concello diga que quero facer un dique, que quero facer un dragado. A ver, oiga, isto non é que Augas de Galicia non lle deixe limpar o río, en absoluto. Pero é certo que temos tamén grandes programas e grandes proxectos que estamos levando a cabo en zonas potencialmente inundables, como pode ser o caso de Carballo, non? Que estamos agora mesmo invertindo 6 millóns de euros. O que sí parece claro que, a pesar de que o tempo vai ser cada vez máis extremo, Galicia está chamada de algún xeito a xogar un papel importante como refuxio climático, non? Eso que soa moi ben, pero que realmente hai razóns, non? Para poder chegar a considerala desa maneira, non? Efectivamente, cando decimos que Galicia quere ser marca refuxio climático, decímolo por algo. Decímolo porque hai unhos estudios, e dentro deses estudios, que é o que influe no clima? Bueno, pois a emisión de gases contaminantes, e que papel está xogando agora mesmo Galicia? O mellor dos papeles. E o mellor dos papeles é, somos os que menos contribuímos á contaminación a nivel mundial. Digo que menos contribuímos porque dende o ano 90 reducimos nun 60% esas emisións de gases contaminantes. E iso é froito non só das políticas da Xunta de Galicia, aquí influe, pero despois está a conciencia da xente e, sobre todo, das empresas. Somos moi exixentes, pero as empresas están facendo unha moi boa labor. Están respondendo. Sin dúbida, unha moi boa labor, e visitamos estes días, non? Finsa é un exemplo. Facémolo porque se está celebrando a COP, Galicia participou na
na COP. Este ano, bueno, pois decidimos que tampouco se nos perdía gran cousa en Azerbaiyán, porque vemos que non hai demasiados avances, pero sí queremos estar nese gran posicionamento. Por lo tanto, por un lado, reducimos os gases contaminantes, por outro lado, temos o 80% das nosas masas de auga en moi boa calidad, e iso está influindo, e ao final, bueno, pois o que sempre nos din, non? En Galicia chove igual, fai no distinto xeito, pero o avance das nosas temperaturas é menor que noutros lugares de España, que noutros lugares de Europa. E que quere a xente? Pois quere vivir ben, quere dormir ben, quere vir de vacacións e disfrutar do día e disfrutar un pouco da noite. E nese sentido, bueno, pues aí estamos traballando para ser esa marca refuxio climático e ímolo conseguir, sin dúbida. Bueno, xa para rematar, ten vostede tamén a xenda complicada. Algúnha outra cuestión, algúnha outra liña de acción importante que nos espere para este 2025? Falando de todo isto que ten que ver co uso eficiente da auga. Bueno, pois son moitos, non? Son moitas as cousas que aínda temos que facer e son moitas as que xa temos feita. Ámbito da auga, sin dúbida, calidade de auga, chegar a todos os recunchos, todos os galegos, non hai galegos de primeira e de segunda, temos que conquerir que todos os galegos teñan a mesma calidade de auga, vivan nunha grande cidade, vivan nun pobo moi pequeno. Estaremos cos povos máis pequeniños, pero tamén estaremos ao carón das grandes cidades. Hai outro eido que é o saneamento, non podemos ter calidade de auga se ao final non temos ese saneamento que precisamos. Traballaremos tamén cos concellos pequenos nese saneamento autónomo, é dicir, non temos que ter grandes depuradoras en todos os sitios, é imposible, inviable, porque despois hai que facer un mantemento, por tanto, teremos novas líneas, pero tamén queremos ter ese concepto que queren os galegos. Somos traballadores, pero queremos disfrutar. Queremos disfrutar, pois, de esas zonas o carón dos ríos. Queremos ir a comer un bocadillo cos cativos, queremos pasear, queremos bañarnos nun río e quitaremos tamén unha liña propia para esas áreas recreativas, é dicir, ese disfrute tamén do río, cuidemos os ríos, pero tamén disfrutemos dos ríos. Estaremos pendentes de todo iso. Conselleira, moitísimas gracias por acompañarnos hoxe neste foro, un placer, como sempre, recibila. Gracias a vos. Estaremos moi atentos tamén ao que faga o seu departamento, que son moitas as frontes que ten aberta, por suposto, como todos. Imos facer unha pequena pausa, a volta imos seguir cunha mesa de expertos falando de todas estas cuestións sobre o uso eficiente da auga. Vai ser moi interesante de contado. Grazas. Moitas gracias. Seguimos no foro repensando a xestión da auga organizado por el Correo Gallego, despois de falar ca Conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático. Imos ca mesa de expertos para falar, abundar un poquinho máis en todas estas cuestións sobre o traballo que se está facendo para que consigamos, pois eso, ter ese uso eficiente da auga en todos os recunchos de Galicia. Como dicía a Conselleira, están connosco hoxe nesta conversa Roi Fernández Zañón, director de Augas de Galicia. Moi bo día. Moitas grazas por acompañarnos. José Manuel Álvarez Campana, profesor na Escola Técnica Superior de Enxeñería de Camiños, Canais e Portos da Universidade da Coruña e xerente da Empresa Pública de Augas de Arteixo. Moi bo día. Buenos días. Que tal? Benvido. E Javier Sopelana, que é socio director de Acuática e Ingeniería, Consultoría de Enxeñería Civil. Moi bo día. Buenos días. Grazas por acompañarnos. Bueno, pois xa falábamos un pouco das liñas de acción da Consellería que ten en marcha e o que está previsto para 2025, pero é unha cuestión na que aínda non entramos, da que se fala moito e pola que eu quixera preguntarlles a vostedes, as zonas de inundación controlada. Que é iso? En que consiste? Cal debe ser a súa función en caso de episodios climáticos adversos como estamos vendo que se están producindo? Como deben diseñarse? En que consisten, Roi? A ver, dentro dese plan, desa planificación da xestión de riscos, Augas de Galicia o que fai é intentar analizar diferentes alternativas, diferentes solucións para minimizar ese risco. E unha delas, a que ten o maior rendimento, o maior resultado coste-beneficio, digamos, porque son actuacións cun coste de infraestructura pequena, pero cunha rentabilidade alta, son as zonas de inundación controladas. Que son? Que o que preguntas en concreto. Son zonas nas que a auga, de maneira casi natural, acaba chegando, donde a auga debería de estar chegando. Soen ser zonas verdes,
Que pasa? Que ademais, o mellor precisan ter pois, unha infraestructura que canalice ou un muro de protección ou algo así. Nos agora as estamos poñendo en valor porque son as que cunha menor inversión permiten minimizar os riscos en maior medida. No? En ratios, as actuacións, ahora se está falando en Valencia que as infraestructuras non tiñan unha rentabilidade suficiente, cambiar unha estrutura, ampliála, pois pode ser 2 ou 5 veces mellor, pero neste caso estamos falando de 50 veces de mellora con respecto á inversión, con respecto aos beneficios que podes adoitar. Entón, irías a zonas verdes nos concellos que xa están disponibles prácticamente e as terías como eses pulmóns nas que cando veña esa primeira chuvia forte vaya para aí a auga. Entón, deixaría de ir a auga cara ás zonas de produción ou ás zonas habitadas. Xa están identificadas todas elas ou estás identificando? Están identificadas nas 47 zonas nas que se fixeron os estudios, que son as zonas de maior risco. Están identificadas nos principais núcleos. Hai zonas identificadas en Vigo, en Pontevedra, en Vilagarcía. En 3 das grandes cidades están identificadas xa, o cal sería poñerse mans a obra. Que pasa ao final, o tema urbanístico tamén é competencia municipal, nos precisamos dos concellos para poder desenvolver esas medidas. En todo caso, falamos dun traballo por aquí que se leva facendo moitos anos en Galicia, non? Vostedes saben o ben, porque terán participado tamén en todas estas cuestións, non? Pero sobre estas zonas de inundación controlada, que aportan? En que nos axudan? Abundando no que apuntaba o director de Augas de Galicia. Bueno, efectivamente, como decía antes también la consellera, el trabajo que hace Augas de Galicia es un trabajo que se ve poco, que lleva mucho tiempo detrás y que lleva una enorme cantidad de personas, de técnicos y de medios económicos. Quiero decir que es un trabajo de fondo. En el caso de las zonas de inundación controlada, que es un sistema que se utiliza para mejorar el drenaje pluvial y fluvial en la ciudad. Se han identificado efectivamente por parte de Aguas de Galicia unas zonas que son óptimas en términos hidráulicos para contener el agua, de tal manera que esas zonas que serían zonas encharcables, en tiempos históricos incluso, se recuperan de nuevo para esa función de retener esa primera llegada del agua e ir soltándola despacio. Y además también con la ventaja que comentaba el director de Aguas, de que son luego también reservorios de naturaleza ecológica, que permiten mejorar también los flujos de agua, incluso mejorar la calidad del agua. Y además tiene una función de tipo recreativo paisajístico, o sea que es una solución muy interesante. Se trata un poco en una cuestión un poco académica, por decirlo, una técnica que ahora se está desarrollando e implementando mucho, que es diseño urbano sensible al agua, que es cómo enfocar la ciudad y el agua de una forma conjunta, para que el agua no sea enemigo de la ciudad ni la ciudad enemiga del agua. Entonces estos dispositivos son uno de estos elementos muy propios de ese nuevo enfoque del desarrollo urbano sensible al agua. Muy interesantes. Entendo tamén eso que o que aportan vostedes, non, Julio, un pouco conseguir efectivamente que auga e cidade non sean enemigas, non, que de alguna maneira podan convivir tamén en momentos delicados de episodios climatolóxicos adversos. Sí, este tipo de infraestructura se suele dar en ciudades pues, un poco presionadas, ¿no? Antes de que el río llegue a la ciudad, en esas llanuras que ya propiamente son humedales, pues se deriva el agua para que luego lo suelte poco a poco y evites la inundación de la ciudad. Son como grandes pulmones o reservorios de agua. E en este sentido, Galicia, como se sitúa respecto de outras comunidades? É dicir, temos xa un traballo máis avanzado que outros puntos do Estado? Vostedes que entendo que coñecen o que se está facendo noutras comunidades autónomas? Cada comunidade, eu creo que ten un traballo similar ao que está facendo Galicia. Creo que Galicia xa se anticipara en tempos, non? Nos imos polo terceiro ciclo. A directiva que fala de inundacións e de empezar a traballar é do 2007 e nese ano 2007 xa estaba Augas de Galicia facendo traballo. Que pasa? O que despois é que hai que implementar esas solucións. E ao final estamos a falar que as cidades están tamén moi tensionadas a hora de ter espacios para poderse emplear. Por eso volvemos a que esas zonas de inundación controlada xa son zonas verdes, xa son zonas nas que hai disponibilidade para poder facer cousas. Entón, é a mellor maneira de compatibilizar. Outras comunidades, pois dependendo das presións que teñan, van ter máis fácil
facer estas solucións ou non, claro. O que pasou agora en Valencia tamén por esa sobrepresión edificatoria, sobrepresión en espacios. Eu creo que aquí... Non ten nada que ver, non? A realidade de Valencia que a nosa, non? Son mundos completamente diferentes. Non ten nada que ver, non ten nada que ver. Eso yo, si nos importa, quería anotar... el espacio climático es muy importante. O sea, digamos, en España tenemos el dominio atlántico de norte, con un clima y una forma de llover y un territorio y una orografía que es totalmente distinta del Levante. Y esto también a escala europea. Yo creo que Galicia, como referencia de lo que es la Europa atlántica, es una referencia de primera magnitud de lo que son las técnicas de drenaje, de lo que es la planificación hidrológica y de lo que es la gestión del agua. Pero sí que separaría, porque es muy diferente la concepción de lo que es la España mediterránea de la España, digamos, atlántica. Y ahí nosotros, de alguna manera, como territorio, trabajamos en este espacio atlántico, y en ese espacio atlántico yo creo que se puede decir que Galicia está, en mi opinión, como universitario también, como una de las regiones de referencia en muchos aspectos de planificación, de gestión, de legislación incluso, y de cuidado, digamos, por esa integración entre las soluciones y la ciudad. O consultor tamén o ve desa maneira? Sí, de hecho quería puntualizar que dentro del ciclo de inundaciones, ciclo de agua, de temas de inundaciones, dentro del plan de gestión de riesgo de inundación, sí que siento que hay una medida que es hacer estudios en detalle de las zonas más con mayor riesgo de inundación. Y eso yo creo que Galicia va un poco adelantado respecto del resto de confederaciones. Acabamos de terminar, de hecho es donde se han diseñado las zonas de inundación controlada, los trabajos de las propuestas específicas de gestión de riesgo de inundación, donde ahí se analiza en detalle cada zona. Ya no es un plan de manera global a toda Galicia, sino en las zonas más conflictivas se analizan en detalle, se establece cuál es la problemática de cada núcleo, de cada río, y se hace una serie de propuestas, entre ellas pues la famosa zona de inundación controlada, pero también hay propuestas de prevención, como el Merlín, como la limpieza de los ríos. Entonces, todo eso va un poco adelantado respecto al resto de comunidades. Con lo cual, en ese aspecto, yo creo que chapó para e adaptado tamén un pouco a nosa realidade, que nós temos moitísimos máis ríos. Entón, son cuncas tamén máis pequenas. Eso fai que teñamos que adaptar solucións específicas a cada unha delas. E que o noso programa de xestión, ese Merlín, este máis avanzado, porque tamén hai tanta dispersión, pode chover, e estamos analizando canto vai chover, pero tamén temos que ver onde vai chover. Porque en función de moi poucas variables pode haber resultados moi diferentes. Por eso os modelos, decía a conselleira, a ciencia non é exacta. Bueno, neste caso é que a ciencia, ademais, se apoia en estadística, en probabilidades. Entón, ese modelo que vai correndo moitas veces, coa inteligencia artificial, con esa xestión de datos detrás, pero para ver como se pode ter información suficiente para anticiparse a un posible risco. Entón, esa singularidade nosa, eu creo que foi o que fixo de detonante para facer ese sobreesforzo, ou ese esforzo máis continuado que se está a facer. Nos falamos de plans de risco cada 6 anos, pero nunca se deixa de traballar. Si vedes permanentemente se está traballando xa no seguinte, non? Claro, si vedes os plazos, estamos no 21-27, pero que xa estamos na segunda parte de 3 do ciclo 28-33. E estamos no ano 2024. E iso non foi despois das inundacións. Eso xa ven de maneira cíclica. E están as universidades detrás, están consultores especializados detrás e a administración dinamizando todo. Eu creo que ese traballo é moi importante. A palabra clave, pois, é prevención, non? Sí, ese labor preventivo que se fai os prevención 365 días do ano, non? Decía tamén antes a conselleira, ese modelo predictivo que temos nós avanzado vai collendo datos, bueno, e cando se inicia colle datos históricos, pero a partir de aí está collendo datos de Meteo Galicia, de AEMED e demais, pero vai facendo predicións 2 veces ao día cuns horizontes temporais cara adiante, con modelos de probabilidade que analizan moitas variables. Eso que parecía que non se podía facer hai anos, Augas coa universidade leva o facendo dende o ano 2019, pois ese o último sistema en funcionamento xa hai 2 anos. Xa se dan xestionado moitos datos, moita información gráfica. O sea, nós non temos só un modelo que mide un caudal e mira como vai chegar horas despois, como pode ser o que hai nun río Ebro, nun río cuns tempos longos de concentración. Nós temos
cuncas tan pequenas, con tempos de resposta tan pequenos, que temos que ser moito máis áxiles. Entonces, bueno, hai un modelo moito máis rico, digamos. A realidade gallega es complicada porque el 75% de las áreas de riesgo potencial significativo de inundación están en contacto con el mar. Entonces, el modelo Merlin implementa también la marea. O sea, no solo tiene en cuenta las lluvias, Sí. la transformación de lluvia en escorrentía, en el río, como inunda. No, además la marea, porque el 75% de las áreas están en contacto con el mar. Y además son cuencas muy pequeñas, con un tiempo de respuesta muy pequeño. Y pues entre río y ría hay montañas, todas esas cuencas que bajan presionadas, porque siempre hay núcleos pequeñitos, pero hay núcleos. Entonces la realidad gallega es muy compleja. De hecho, el Merlin, que está implementado como sistema de previsión en aguas de Galicia, tiene artículos científicos, o sea, no nace sino que está respaldado por la ciencia, tiene artículos científicos en revistas internacionales, o sea, es un programa muy potente. É un bo modelo, entón. Es un modelo que está comentando. Yo voy a decir algo. Yo creo que están siendo muy humildes. Es un extraordinario modelo. Sí. Hay detrás un trabajo enorme de muchísima gente y se ha conseguido hacer algo especial, porque efectivamente, como decía Roy, y decía también, claro, la realidad hidromorfológica de Galicia es absolutamente distinta del resto de España y de muchos lugares del mundo. Entonces esas cualidades hay que cuidarlas, esa agilidad del modelo, porque hay una cuestión fundamental. Estamos hablando de algo que casi parece mágico, porque estamos intentando técnica y en términos de gestión anticiparnos al futuro, o sea, a lo que no ha ocurrido. Hay gente que trabaja haciendo arqueología y entonces excava cosas que pasaron. Bueno, vale, pero aquí trabajamos respecto a lo que va a pasar, pero no ha pasado todavía. Y a veces la sociedad debería darse cuenta de lo difícil que es para el complejo de la sociedad, de la administración y de la ciencia hacer eso. Y a veces la sociedad también se queja y plantea cuestiones que a nosotros nos gustaría resolver, pero estamos hablando de anticipar el futuro, de algo que no existe, con métodos estadísticos, científicos, con prueba y error, con distintas, pero no hablamos del presente ni del pasado. Estamos hablando siempre del futuro y trabajar, como decía muy bien la consejera, no solo para estar científicamente preparados, sino para estar en términos de gestión preparados para dar seguridad, que es una cuestión fundamental, seguridad a la gente. Bueno, pues unha palabra clave que é prevención, ese traballo de prevención que se está facendo. Outra palabra clave, colaboración. Cos concellos, como apuntaba o director de Augas de Galicia, é esencial tamén o papel dos municipios para que todo isto saia ben. Claro, porque as competencias Augas de Galicia son ten municipais. dúas patas, digamos. Un organismo de Cuenca ten que vixiar que as masas de auga, que os ríos, que os nosos encoros estén en bo estado, pero despois damos apoio económico, porque canalizamos fondos europeos e fondos propios para facer actuacións e apoio técnico, pero ao final a competencia no abastecemento, a competencia no saneamento é municipal. E cando nos imos a traballar nun ríos, o río é dominio público, pero cando entra nunha vila, o Concello ten esas competencias urbanísticas. Nos podemos orientar, nos non podemos, pero non podemos entrar nun Concello a facer cousas sin un convenio detrás, sin un soporte detrás, porque non é a nosa competencia. Entonces, por exemplo, en materia de riscos de inundacións, nos facemos un traballo de análise moi completo, de estudio de alternativas, pero unha vez que está rematado, o que facemos é poñelo en riba da mesa, falar cos concellos e dicirlle, estas son as diferentes alternativas, e estas son as diferentes rendabilidades que se obteñen. Hai que ver cal é a disponibilidade do concello. E cal está sendo? É diferente, claro. A ver... Son colaboradores? A ver, os concellos son colaboradores, pero claro, cando actúas sobre un territorio con moitas sensibilidades, con moitas presións, pois é complexo a veces tomar decisións. O mellor tiñamos que ser máis áxiles. Despois, nas decisións que se toman, claro, a hora de priorizar, agora acaba de pasar un suceso tráxico e collemos moita máis sensibilidade. Que pasa? Hasta que non entra no noso corpo e na nosa memoria eso, seguimos tendo outras necesidades básicas. Sigue habendo estacións depuradoras por facer, sigue habendo potabilizadoras que teñen que garantir que a auga chegue polos grifos en calidade e volume suficiente. Entonces, claro, a hora de tomar solucións, a mí me dá moita rabia personalizar, pero tamén me dá moita rabia declaracións como as de Padrón do outro día. Nos temos
un análisis feito de padrón. Temos 5 proxectos rematados de padrón. O goberno anterior municipal asinou con Augas de Galicia un convenio de 3 millóns de euros. Esta nova corporación veu o convenio e aínda non moveu nada. E eu non, desde Augas, nós non podemos facer nada sin esa colaboración do Concello. Levamos autorizadas limpezas de ríos moitas. E son declaracións responsables, en realidad nin autorizamos. O día seguinte xa o poderían facer, pero nós, para dar garantías, nunha semana lle decimos que o poden facer. E outro día o que di é que Augas non colabora, que Augas non me deixa facer, e pedía eso, un dique, unha dragaxe, un tal. E que pasa cos outros proxectos? Deberíamos de facer algo. Padrón, a nadie se lle quita da cabeza que un dos puntos, unha das zonas históricamente nas que hai asolagamentos. Pois eu o que busco é esa colaboración. E que haxa planificación de todas as partes e colaboración. O que non podemos é leválo a, eu creo que o terreo do oportunismo, que me dá rabia, pero bueno, creo que temos que buscar esa colaboración e evitar o outro, non? José Manuel, vostede que xestiona, que dirixe a empresa pública de augas de Arteixo, bueno, non sei se o caso de Arteixo non é o de Padrón, obviamente, pero a colaboración, efectivamente, non, dos concellos que a administración autonómica é esencial, evidentemente, para todo isto. Es esencial, efectivamente. Lo que decíamos antes, el agua no conoce fronteras, no sabe si está bajo el régimen de la comunidad autónoma, del Estado, de una confederación, de un municipio o de una diputación. No sabe. El agua trabaja, el agua vive y el agua está en el territorio. En cuanto a los concellos, yo querría decir una cosa. Me pongo un poco, porque efectivamente estoy en la universidad, pero también soy el director de la empresa pública de aguas de Arteixo. Estamos trabajando en tema de abastecimiento y saneamiento, que son competencias municipales por completo. Luego sí que es verdad que los concellos muchas veces plantean lo que son sus competencias y quieren desarrollarlas, pero luego hay un espacio, por ejemplo, efectivamente en los ríos. En los ríos es claro ya que la propia gestión del río, lo que es la conservación y el mantenimiento, la limpieza de los lechos en tramos urbanos, es competencia municipal. Y es verdad también que muchas veces los municipios dicen, quiero participar en la gestión. Pues esto es una buena ocasión de cogobernanza. En realidad tenemos los municipios posibilidad de participar. Y yo aquí quiero decir con claridad que la Xunta está haciendo un gran esfuerzo porque los municipios puedan participar y tengan autonomía. Que estamos pidiendo permisos y muy rápidamente tenemos solución. Que muchas de las comunicaciones son directas y que hay un gran apoyo. Yo a veces... Esto a lo mejor algún otro municipio... non hai burocracia excesiva como pode ocorrer noutros todo lo contrario, todo lo contrario. Aún se puede avanzar, todo, ¿no? Se puede avanzar, pero en términos de plazos y en términos de burocracia se ha hecho un proceso de desburocratización de la gestión del agua extraordinaria. Pero además diría una cosa. Cada municipio pensará lo que sea. Yo creo que a veces también, en cuanto a la competencia municipal, no es solo decir, oye, ¿qué me da la Xunta? No, la pregunta es, yo como municipio que también formo parte del Estado en ese nivel, ¿qué puedo aportar por la comunidad autónoma? ¿Qué puedo hacer yo por la Xunta? Diría, para trabajar todos mejor, porque es muy fácil decir, no, esto es un problema de los otros. No, tenemos que arrimar el hombro, estar juntos y trabajar. Y yo creo que ahí, lo que puedo decir como experiencia municipal, es que la colaboración de la Xunta en todos los términos está siendo impecable. Lógicamente tiene unas limitaciones de medios como todos tenemos y no podemos pretender que inmediatamente se resuelva todo, pero siempre hay una gran colaboración en tema de las zonas de inundación. Nos han enviado hace semanas los nuevos documentos para que trabajemos con ellos, para que trabajemos en tema de urbanismo, que nosotros con las infraestructuras de drenaje y de saneamiento veamos cómo trabajamos conjuntos. O sea que yo creo que ahí lo que tenemos que hacer es a veces quitar, digamos, un poco la dimensión, entre comillas, política en el peor sentido y decir, estamos juntos, el agua es de todos, el agua es un bien extraordinario, vamos a trabajar cada uno en lo que podemos hacer y cooperar. Y luego, además, en términos económicos, yo creo que nunca ha habido una ocasión como esta, con los fondos europeos, como para poder canalizar. La Xunta nos está ayudando muchísimo y con esos fondos digitalizar, mejorar los ecosistemas, los ríos, mejorar la gobernanza. Non podemos desperdiciar esta ocasión, Javier. El tema de los concellos, bueno, mi experiencia, llevo casi más de 15 años trabajando en la delimitación de estas manchas de zonas inundables y tengo un par de comentarios respecto a esto. Uno, como comentaba nuestro compañero, el agua cuando inunda va por donde va, entonces no entiende administraciones. Entonces, sí que es cierto que desde un principio siempre se ha dicho desde Aguas que eso es competencia de todos.
no es competencia de aguas únicamente. Es importante también lo que opina Meteo Galicia con sus predicciones, es importante lo que opina Protección Civil con su capacidad de reacción, es importante también lo que opinan los concellos. Los concellos, muchos deberían tener un plan de acción municipal, que algunos no lo tienen. Entonces es un tema también muy delicado, sobre todo a raíz del trágico evento de la Dana, pero es un tema que también hay que poner encima de la mesa, ¿no? El tema de los planes de acción municipal. Y luego, otra experiencia que tengo es a la hora de realizar las propuestas específicas de gestión de riesgo de inundación con aguas, pues nos juntamos con 48 concellos, ¿no? Las zonas negras, ¿no? Los puntos negros de Galicia, para hacer esas propuestas y esas CICs. Entonces, en esas reuniones veías concellos que estaban un poco más amables, mucho más receptivos, mucho más colaborativos, y otros que estaban un poco más a la defensiva o a la bronca, ¿no? Entonces, al final la inundación es un problema que tenemos que colaborar todos, Jolín. Esa es mi reflexión, ¿no? A marcha das cores políticas, non? Claro. Que non deberán contar nada sin duda. neste asunto. El agua es transparente, E a xestión tamén debe selo. por supuesto. Hai exemplos que se citan como casos de éxito, por exemplo, o de Vitoria, non? Eu teño escoitado isto, pero non sei exactamente por qué. Cal é o éxito dese modelo? Bueno, en Vitoria conxugaron dúas cousas. Ao final tiñan unha zona verde, pero que se convertira casi nunha cloaca, digamos. E o que conseguiron foi, por un lado, quitar esas residuais que iban aí, pero deixalo como ese pulmón, como unha zona de inundación controlada, e agora, cada vez que hai chuvias fortes, pois vai a ese pulmón. E é capaz, me decían outro día, de recoller hasta 1,5 metros de volume de agua. E é unha zona verde de esparcimento para os veciños, a xente vai en bicicleta, hai aves, hai un ecosistema completo, pero a vez é unha zona que está facendo de seguro de vida, de seguro ante o risco. Entón, ese é un pouco o exemplo que buscamos. Son zonas que non imos desaproveitar, son zonas que están nas cidades, por eso vai aliñada con esa estrategia verde do goberno galego, non? De recuperar nas cidades, de facelas máis amables, pero non só iso, son espacios para os cidadáns e son, ademais, seguros para nós. Entón, é un pouco o exemplo. E polas liñas que íbamos nestas propostas aos concellos nestos anos, non? Falando do que decíades antes, do tema da colaboración dos concellos e da parte administrativa, nos imos profundizar un pouco máis na redacción de algún artículo, non só para que se podan facer máis cousas, que casi xa se podían facer, pero para que se entendan mellor, e facer o mellor un pouco máis de política comunicativa, para que se quite ese run de que augas non deixa. Non, se pode facer, se pode quitar calquera obstáculo dun río, é unha declaración responsable. O que temos é que ser precisamente responsables, e o que non se pode é meter unha pala nun cauce e modificalo, porque o mellor o que ti crees que é positivo nesta zona ten uns efectos, ten uns efectos negativos, e nós, antes de facer calquera proposta, facemos un modelo matemático de imaxes na que aparece cada unha das actuacións, as metemos nun programiña e se ve se inunda máis, se inunda menos, que efectos ten. Entonces, non todo vale, o sea, non fagamos ahora un movimento pendular de co medo a que nos pase, meter man sin saber o que facemos. Cada un somos especialistas do que somos, colaboremos entre todos, porque a auga e o territorio é responsabilidade de todos. Sí, por aquí sobre eso, non sei se queren apuntar algunha cousa máis. Bueno, yo sumarme a la reflexión y efectivamente decir que esa corresponsabilidad significa también responsabilidad técnica. Es el hecho de que Aguas de Galicia, lógicamente, dé flexibilidad y de autonomía de gestión, no quiere decir que se pueda hacer una barbaridad. Al contrario, hay que ser muy prudentes en eso y si se tiene una duda, consultarla. Si no pasa nada, al contrario, los técnicos que están en mi empresa pueden hablar perfectamente con ellos, nosotros hablamos y al final el fundamento técnico es un fundamento que no digo que sea incuestionable, pero es un fundamento de consenso. La ciencia es consenso y en esto la gestión del agua tiene que ser consenso razonable. Nosotros, por ejemplo, en el caso de Arteixo se está constituyendo un espacio municipal ecológico y una de las funciones va a ser aprender a hacer bien la limpieza y conservación de los cauces del tramo urbano y hacerlo bien, cuidadosamente, medir el estado del agua, la calidad, la vegetación, el material que hay que retirar y tiene que ver con eso. Yo creo que es un trabajo de todos, el hacerlo bien y la ciencia y la técnica, que es un representante magnífico, es que es fundamental.
hay que utilizar la ciencia y la técnica para hacerlo bien. Sí, deixarse asesorar bueno, e todos concienciarnos, non? Claro. Isto que se vai facer en Arteixo debera facerse, entendo, Bueno, en todos os concellos, non? Sería o desexable, Bueno, non? claro, cada uno tiene que ver también eso. A súa situación. Sí, bueno, sí. A ver, Javier. Nada, que concienciar, que es una palabra que acabas de decir y que es fundamental para eso, ¿no? Igual ya igual en los colegios, ya empezar a hablar a los niños de inundaciones, de que sepa lo que es un proceso natural, que no es malo, simplemente tenemos que, bueno, ahora con mejores herramientas, antiguamente se han presionado mucho los ríos, se han hecho canalizaciones, que hoy en día dices, joder, ¿cómo se hizo eso? Bueno, Sí, hay bueno, que entender también barbaridades, que non? Que se fixeron en algún momento. sí, para analizar si una medida va a ser buena o no, pues es fundamental. Bueno, a divulgación tamén se está facendo, a formación. O mellor Sí. é que eu me vou dando conta, Soy recén consciente. chegado aquí, que temos que comunicar o mellor máis, porque ademais de limpeza de ríos, ademais de análisis de riscos, estamos sinalizando todas as áreas de risco de inundación. Se están poñendo paneis nos que se di como actuar en caso dunha elevación de caudal. Se está indo aos colexios e aos institutos a explicar cal serían os protocolos. E iso non está sendo de agora, eso está sendo... Eso es sembrar una semilla para el futuro. Sí, é E imprescindible tamén ese traballo, E iso non? xa se está a facer. En el Entón me anterior estou dando ciclo- conta que o mellor é que en el o anterior temos que ciclo- poñer máis en valor, e que nos vendemos poucos, e é certo. No, en el anterior ciclo, Pero- de inundaciones, con el trágico también suceso que hubo en Viveiro, de la señora, yo me acuerdo que fuimos allí, hicimos un estudio de detalle y fui con Teresa, que era la anterior, y le enseñé de camino pues unos mapas de temas de inundaciones y de gestión y de tal que hay en Japón. Entonces le encantó y yo creo que fue la semilla de empezar a hacer una campaña informativa que hace Aguas desde hace ya Pero 6 años. fíxate ¿no? neste caso particular, Viveiro, Fontecova, acabamos de asinar co Concello un convenio, mobilizamos cartos de Europa e eles coa Diputación imos facer unha actuación de 1 millón de euros. Morreu unha persoa nun Sí, suceso sí, de inundación. 2018. E eu lle decía outro día á alcaldesa, e que vai pasar coas festas que se siguen facendo na zona inundable? Que o palco da orquesta non somos quen solo con sancións de quitalos de aí. E se retrae, claro, é que as presións son moitas. Todo o mundo quere facer a festa onde sempre a fixo. Pero que pasa cando hai ese risco? Temos que ser todos conscientes. Agora, o reglamento de dominio público di que salvo na zona onde hai máis caudal, na de fluxo preferente, oiga, se usted di cunha declaración responsable que é consciente dos riscos e que ten un plan de evacuación e emerxencia, faga. Pero somos responsables de verdade. É dicir, somos xa maiorciños, hai moita xente competente, poñamos todo en riba da mesa e tomemos decisións. Bueno, de tendo en acorde. conta que o primeiro é o primeiro, non? O primeiro sempre é a seguridade, evidentemente, e a partir de aí, pois, a tradición. Hai cousas que repensar tamén aí. Neste novo plan de xestión de risco de inundacións, non? Que vai entrar en vigor a partir do 2028, no que xa se está traballando, que cousas cambian? Que cousas poden ser chamativas? Bueno, o que se fai na primeira fase, que xa temos pasado, é recuperar información do que foi acontecendo neste tempo. Da que nós temos noticia, porque sabemos, pola prensa, porque os modelos tamén os imos evolucionando, do que nos din os seguros, do que nos din os propios concellos e os veciños, e hai unha fase de delegacións, e é onde nos analizamos se siga habendo esas mismas zonas ou se amplían. De feito, aquí ampliamos nesta fase, aínda está para responder a delegacións, pero en 2 zonas máis. Se inclúe Ponteceso, que está tendo problemas, se inclúe a zona do rego dos Corrais en Ferrol, que está tendo problemas. Entón, o que facemos é incorporar os nosos modelos e facer estudios despois detallados desas zonas. Sí, Máis exhaustivo, entón. Básicamente el ciclo de inundaciones son 3 fases, ¿no? Una es el estudio previo de riesgo de inundación, es decir, ¿qué vamos a estudiar de toda Galicia? En Galicia hay 20.000 kilómetros de ríos, entonces de esos 20.000 todos realmente tienen riesgo, ¿no? Pues no, entonces se utilizan, se hace un estudio para ver qué zonas de esos 20.000 ríos se estudian en detalle, que es la segunda fase, que son los mapas de peligrosidad y riesgo de inundación, que es donde se hacen esos famosos mapas de inundaciones y de riesgo. Y luego la tercera fase ya es el plan de gestión de riesgo de inundación. O sea, todo el ciclo son 3 fases. Ahora estamos en el tercer ciclo y acaba de terminar la fase 1 del tercer ciclo, que es el estudio previo, donde se ha actualizado esos
500 kilómetros de ríos con unos pocos más, que son los que acaba de comentar Roy. Mire, yo si permites también, en cuanto a lo que se está haciendo nuevo, creo que es una cosa que a lo mejor no se dice, pero es muy importante también. Comentabas antes si en tiempos se hacían canales en algunas ciudades y de alguna manera se violentaba esa naturalidad de los ríos, que es cierto, pero porque era los tiempos y las técnicas que había. Entonces yo creo que ahora también es un momento de cambio en el paradigma de lo que es la ingeniería fluvial. Nos estamos desplazando hacia modelos que son más ricos en términos de modelos cuantitativos, numéricos, más avanzados. Nos estamos desplazando también hacia una información en tiempo real con la digitalización y la inteligencia artificial, y también al tiempo estamos avanzando en lo que llaman soluciones basadas en la naturaleza, en una comprensión más holística de lo que es la naturaleza, de lo que es la problemática o la naturalidad de la inundación, para concebirla. Por ejemplo, en el tema de las zonas de inundación controlada, es un enfoque ya novedoso en sí, porque incorpora también los elementos de soluciones basadas en la naturaleza que están ahí en la vanguardia en Europa y en América del Norte. Y yo creo que ahí estamos en ese cambio también de cultura de la ingeniería y la transformación, de ser una ingeniería dura a una ingeniería más amable, más respetuosa con el sistema natural, en la que canalizamos todos nuestras potencialidades tecnológicas, y luego además con mucha cooperación ciudadana y mucha colaboración ciudadana. O sea, hay que participar mucho con los colegios, con los niños, con los ciudadanos, con la sociedad, y yo creo que esos tres elementos son diferenciales también de lo que está haciendo ahora la Xunta. Es una opinión. Esa sostenibilidade, non? De alguna maneira, Sí, que esa es palabra más, de moda, hay, pero que todo eso tende es, hacia ahí, non? Eso es, pero la sostenibilidad, por ejemplo, la digitalización también está sostenible. Alguien dice, no, lo sostenible es solo una solución puramente natural. Sí, pero además... É a mestura, supoño, non? A Exactamente, mestura, exactamente. tecnoloxía, Eso o es. natural. Non sei se isto enlaza con uns conceptos que tamén dos que tamén se fala moito cando abordamos estes temas, que son a infraestructura gris e a infraestructura Ahí está, verde. claro, ese es el Falamos cambio de desto, modelo non? de la infraestructura gris a la verde que estamos diciendo ahora, que es la que está impulsando A la infraestructura Xunta. gris é o conducto, a obra que La se fai, dura es el hormigón, es el cemento, no, es e el a gris. verde é ese concepto natural Esa. o que se tende, non? Eso, dicho de una manera muy simplificada. Hay mucho detrás, hay un montón de trabajos, pero hay una tendencia muy interesante. A veces las soluciones es como en la cirugía, requieres una cirugía clara y no hay otra solución. Pero todos los mecanismos de las soluciones basadas en la naturaleza son enormemente ricos y enormemente fructíferos, y una prueba es este modelo que está implementando la Xunta. Es un acierto sin duda de decisión y de modelo de intervención. É así, non? Búscase de alguna maneira que encaixen esos dous conceptos, non? Sí, se debe conxugar. Ao final, a naturaleza, hai fenómenos, falamos do cambio climático, que se van a facer máis extremos, pero a realidade está aí. Enchentes sempre houbo. Entonces, pelexar contra as enchentes con obras máis duras de canalizacións e demais, bueno, está demostrado que funciona hasta que o único que fai é acabar agravando o problema. Entonces, temos que ser conscientes de que a naturaleza vai tirar por onde vai tirar e nos buscar solucións máis receptivas a esa necesidade. Unha zona de inundación controlada é unha zona que xa de por sí era a que primeiro se iba a inundar, pois adaptémola para que faga xa de pulmón. En vez de coller e o mellor facer esa canal que se facía antes, levando as augas a donde, porque vai a outro punto, non? Por eso falo do movimento pendular e ter cuidado. Hai que adaptarse un pouco máis a esa realidade. A infraestructura verde e convivir. Estamos falando de convivir e compatibilizar. Bueno, estamos pechando a tertulia, o faladoiro. Quixera pedirlles unha reflexión final sobre alguna cousa que nos quedara por apuntar, ou a modo de conclusión despois do que falamos, non? Estábamos agora nun punto interesante para pechar, non? Esa conxunción, non? E traballar todos un pouco na mesma liña, pero Javier, a modo de reflexión final. Como reflexión final, yo diría que los ríos son elementos vivos. Tenemos que pensar que es un elemento vivo. Entonces, se adaptan, si le hacemos una obra dura, se va a adaptar y va a buscar su camino. Entonces, antes de actuar hay que entender los procesos, ver lo que pasa, hay ahora herramientas y metodologías suficientes para hacerlo, y luego tratar de buscar soluciones verdes y que ayuden a ese elemento vivo a seguir respirando, ¿no? A ver, le hemos presionado durante muchos años. Y como el urbanismo o la evolución ha ido antes que el conocimiento de la planificación de los ríos, hay zonas donde es imposible actuar, ¿no? Pues actuar pues está muy presionado porque el río está encajado, entonces ahí sí que es fundamental la previsión y la previsión con modelos tipo Merlín y la capacidad de actuación. Esta colaboración con los concellos. José Manuel.
Yo me estaba acordando, Herodoto decía que Egipto era un don del Nilo. Egipto era un don del Nilo. Y yo diría que Galicia es un don de la lluvia. Por tanto, lo que tenemos que trabajar con esa lluvia como un don, de una forma inteligente, amable, protectora y cuidando sobre todo la seguridad de las personas y de los bienes, pero hacerlo de una forma científica, consensuada y transparente. Yo diría eso, no sé. Bueno, pois está ben a modo tamén de reflexión. A ver, Roi, desde Augas de Galicia. A miña reflexión é que aproveitemos todo o que temos feito. Dende Augas, os coñecementos da universidade, dos concellos e as ferramentas. A profesionalización, a escola da auga, o compartir coñecementos, a digitalización que está aí para chegar. Para que? Para poder tomar as mellores decisións entre todos, por enriba de outras cousas, poñendo a xente no centro. E a partir de aí eu creo que pode funcionar, porque están todas as bases para poder ter bons resultados. E todo se basa en eso, en minimizar riscos. A realidade é que busquemos o que necesitamos adaptar e, sobre todo, se ven un evento extremo, que estemos en disposición de poder actuar como se debe, porque as ferramentas están aí. Pois moitísimas grazas aos tres por explicarnos como se fai ese traballo, dicíamos antes, non, silencioso, non? Que tamén hai que explicar para que a xente tamén saiba como se traballa todos os días do ano, haxa ou non haxa seca, haxa ou non haxa chuvia extrema, non? Así que grazas aos tres estaremos tamén moi pendentes dese traballo que fan desde as empresas, as universidades, a administración, para que todos teñamos, pois, eso, a mellor auga cando abrimos a villa e tamén desfrutemos tamén da nosa paisaxe que é incomparable. Grazas a todos por seguir un día máis o foro del Correo Gallego, hoxe falando de repensar a xestión da auga para ter unha xestión, un uso da auga moito máis eficiente. Grazas e moi bons días.